José Manuel Castro Tubío, un dos investigadores máis brillantes de Galicia, foi becado cunha das axudas máis prestixiosas de Europa, a Starting Grant, cun 1,5 millón de euros para a súa investigación sobre a metástase en bivalvos. Pois esta investigación foi unha cuestión que surdiu como consecuencia dunha estadia de investigación que fixen na Universidade de Cambridge alá polo ano 2014-2015, porque ali había investigadores que estudaban cancros transmisibles no demo de Tasmania, non? E a raíz de coñecer aqueles traballos, pois foi cando me empezou a interesar o tema dos cancros transmisibles. Coincidiu ademais que por aquela época se descubriron cancros transmisibles en bivalvos. Foi a raíz dese estudo, que foi publicado por uns investigadores americanos, cando comecei a ver, a coñecer que había tamén cancros transmisibles en especies de bivalvos que vivían en Galicia. O primeiro ano da investigación se realizou en Vigo. Cando comecei a pensar en ela, xa iba un pouco a idea dirixida a poder conseguir financiación a nivel europeo, non? Penso que é importante que este proxecto foi o único proxecto de investigación en ciencias da vida que foi concedido a un investigador español no ano 2016. Nos centrámonos fundamentalmente en cancros transmisibles que ocorren en berberecho. Por que eliximos berberecho e non outra especie? Bueno, primeiro porque berberecho é unha especie de bivalvo moi abundante en prácticamente toda Europa, bastante fácil de conseguir, pero ademais os tumores transmisibles que teñen os berberechos son moi fáciles de diferenciar. A nosa idea é, para os 2 primeiros anos do proxecto, que estamos ahora concluindo, é a de obter berberechos todo o longo da costa europea. Conseguimos en total uns 20.000 individuos aproximadamente, e aí pois tratamos de diagnosticar o cancro transmisible, non? Neses animais. Obtuvemos como 300 cancros aproximadamente en esos 20.000 individuos. Entón, a primeira pregunta é responder a cantas veces surdiu ese cancro transmisible. De feito, sabemos que surdiu máis dunha vez. E onde se orixinou? Sabemos, por exemplo, que hai cancros que se poderon orixinar en Galicia ou en Portugal, e outros que se poderon orixinar en Francia, outros en Inglaterra. A segunda parte do proxecto consiste en saber que alteracións xenéticas e que xenes, cando se alteran, son os que fan que un cancro se faga transmisible. Os berberechos, que normalmente viven enterrados en la arena, lo que pasa es que un berberecho tiene células normales que eventualmente sufren unas mutaciones que se convierten en células del cáncer, y las células salen al medio marino, no sabemos muy bien cómo, en el medio marino sobreviven, tampoco sabemos muy bien cómo, y como son animales filtradores, pues creemos que filtrando pues recogen esas células y de alguna manera ellos desarrollan ese cáncer. No caso concreto dos bivalvos non temos ningunha evidencia que este cancro se poda transmitir a humanos. Ademais, sabemos que a transmisión deste cancro entre especies próximas de bivalvos é moi complicado. Entonces, se isto non pode ocurrir ou é moi difícil de que ocorra, pois digamos que o salto de un bivalvo a unha especie humana é aínda moito máis difícil de que poda ocurrir.